Ola, que tal? Benvidas e benvidos a Verbas, a esta aula de Lingua e Cultura Galega, esta sesión 2. Moitísimas grazas pola acollida da sesión pasada. Foi un placer falar convosco, compartir ese pedaciño convosco, saber que, bueno, que estades do outro lado, que estades desfrutando como a min de falar de lingua, de falar sobre a cultura, e a min encántame pois que vos me contedes, me vaiades tamén facendo partícipe dos vosos progresos e de como ao longo destes días pois fostes mantendo as vosas primeiras conversas ou fostes escribindo as vosas primeiras palabras con persoas que para vos son importantes ou igual que tivestes as vosas primeiras interaccións, de alguna maneira, a través de videoconferencia, a través do texto, etc. Se foi así, por favor, idemo contando hoxe tamén para falar despois na segunda parte da sesión. E mentres, eu quero recordarvos dúas cuestións importantes, que por favor lle botedes unha ollada sempre ao material que vos mandamos para cada unha das sesións, que creo que vos vai ser de axuda para que as sigades e tamén para que vaiades collendo, se queredes imprimilo, as vosas propias notas. Hai un apartadiño específico para que anotedes e que tamén vos vaiades familiarizando cos contidos. Vedes que son pouquiños, son faciliños, o que queremos é facilitar que paso a paso vaiades collendo esa práctica na escrita, na fala, para que, aínda equivocándovos, porque é do que se trata, de practicar, de equivocarse e de ir mellorando, que incorporedes o galego ao voso día a día na medida en que vos queirades, que vos apeteza e que vos sintades máis cómodos, vale? Entón, outro elemento no que ademais quero facer fincapé é que vos vou insistir moito en que leades, e ben sexan os textos que vos vou ir recomendando nas sesións ou tamén aquelas lecturas que podedes facer nas ligazóns de interese que hai en cada lección, vale? Na lección pasada xa vimos algunhas, había textiños pequenos, é boa cousa que vaiades empezando por cousas curtas para que sexa, bueno, cada vez vaiades collendo máis ritmo, e xa se vos animades a ler cousas longas, pois estupendo. Vou vos ir dando tamén, igual, en vez de algún sempre novelas longas ou, bueno, de tamaño así un pouco máis extenso, tamén vos darei algunha proposta de relato curto para que teñades posibilidades distintas. Sobre todo, que practiquedes, vale? Iso é o máis importante para ir collendo práctica. Sen vergoña, que nos equivocamos, pois non pasa nada. O importante é desfrutalo. Sí? Entón, imos alá, hoxe imos sacar un tema novo, e hoxe queríamos falar doutra cuestión que deixamos no aire o outro día. E que outro día saudeivos cun hola, e de feito chegamos a escribilo, pero igual alguén de vos pois lle chamou a atención isto do hola sen H, porque quizáis o vedes habitualmente escrito con H. Entón, deixamos aquí unha imaxe de que é o que nos di o dicionario. Cando imos e buscamos no dicionario hola, así, tal e como acabo de escribir, vedes que aparecen 3 entradas distintas. Por certo, ollo, tede o dicionario sempre de man, vale? O portal das palabras, que é para utilizar no navegador, e despois tamén temos a app para instalar tanto en Android como en iOS. Un básico para ir buscando terminoloxía ou aqueles termos, aquelas formas que nos poidan resultar un pouco máis dificultosas polo significado, por ver como se escriben, etc. Entón, imos ao dicionario, e aí temos estas 3 acepcións da palabra hola. A primeira delas, se lle botades unha ollada, vedes que se refire a un recipiente de forma redonda, xeralmente de barro, e coa boca ancha arriba. Este pronunciase hola, vale? Fixadevos, hola, un O pechado. O segundo significado, bueno, a segunda acepción que vedes un pouquiño máis abaixo, tamén se di hola, e refírese ao remuiño que fan as augas do río nunha revolta. E a terceira forma, que vedes no fondo de todo, é hola. Este hola, a intersección é a exclamación que se emprega para saudar.
Como vedes, as formas son diferentes. No primeiro caso e no segundo dicimos hola, con o pechado, e no terceiro caso dicimos hola, con o aberto. Para que vexades máis claro, temos dúas vogais medias que son pechadas e dúas vogais medias que son abertas. Na parte de arriba vedes o pechado e pechado. E na parte de abaixo, con eses símbolos que son fonéticos, que son así un pouco extraños, vemos as vogais medias abertas, vale? Para que vexades dunha maneira máis gráfica. En galego temos 5 vogais gráficas e temos 7 sons. Entón, temos un A, I e U, que estes xa os coñecemos, e despois, no caso das vogais medias, duplícanse, é dicir, temos unha abertura máis aberta ou máis pechada. Entón, temos un E aberto e un E pechado. E no caso do O, temos un O aberto e un O pechado. Para que teñades un exemplo, no caso de sogro, temos un O pechado e no caso de sogra, temos un O aberto. Se vos xorde a dúbida, buscade no dicionario, pero sogro e sogra son o pai e a nai da miña parella. Vale, entón, fixádevos, sogro, vedes, a boca está máis pechada, sogro. No caso de sogra, a boca está máis aberta. No caso dun E aberto, por exemplo, temos tren ou temos, por exemplo, para que vexades dúas palabras que son iguais no caso do E, temos un P, que é a extremidade inferior, vale? E temos un P, que é a letra. P, P. Sogro, sogra. Vale? Entón, contóvolo sobre todo para que saibades algunha característica máis do galego, se vos custa pronuncialo, se vos custa diferencialo, non vos preocupedes, porque do que se trata é, como vos dicía antes, que vos animedes a falalo. Eu contovos algunhas curiosidades para que cando o oiades, pois non vos soe extraño e para que saibades tamén de onde sae esta pronuncia diferente. E se xa queredes facer o esforzo de aprender a pronuncialo de maneira diferenciada, é estupendísimo, por suposto. Ben, entón, en relación con isto das letras, cantas letras ten o alfabeto galego? Ben, pois o alfabeto ten 23 letras e 6 dígrafos. E todas elas teñen xénero masculino. Vounas ler con vosco, vale? Temos o A, o B, o C, o D, o E, o F, o G, o H, o I, o L, o M, o N, o Ñ, o O, o P, o Q, o R, o S, o T, o U, o V, o X e o Z. Con Z ou con C, vale? Por outra parte, neste sentido, seguramente, haxa algúns sons dos que vedes aquí que tedes dúbidas de como se pronuncian, porque é verdade que algúns dannos varias posibilidades. Sobre todo, cando pensamos na grafía, é que hai dúas formas diferentes, dous sons diferentes. Por exemplo, o X, esa letra, podemos pronunciala con son KS, exame, vale? Exame, e tamén podemos pronunciala como cando mandamos calar a alguén, xesta, vale? Exame, xesta. Pois ese é o que dá lugar a xesta, ou xerra, ou xantar, vale? Tamén en Sanxenxo. Para que teñades unha localidade galega que igual vos soa ademais polas súas praias e pola cantidade de horas de sol que ten ao longo do ano. Falaremos do tempo tamén máis adiante. Outra letra que nos dá diferentes pronuncias, neste caso, ademais, veremos algunhas particularidades, temos o N. O N, habitualmente, igual vos soa de que o pronunciades detrás dos dentes. Neno, nena. Neno o neno a nena, por exemplo. Aínda que tamén poderíamos pronuncialo co veo do padal, é dicir, é velar. O veo do padal é a parte da boca na que é máis ancha,
vale, que é máis alta. Logo, nela, se retraemos a lingua cara atrás e queremos paralo o aire para que non saia, non diante, senón atrás, facemos un ningún día, vale? Ao final das palabras, cando ven detrás unha consoante, facemos un N velar, ningún día, vale? Sí. Ben, se non vos sae, como antes vos dicía, non pasa nada, eu contovolo, sobre todo para que saibades que existen estas dúas pronuncias, porque ademais, este N velar tamén ten unha outra grafía, que é esta que vedes en cuarto lugar, SNH. En galego hai varios dígrafos, o CH, o GU, o LW, o NH, deste que vos falaba agora, o QU e o RW. Este NH aparece en ningún ou en algunha, vale? Algunha, ninguna, vale? Aí aparece este NH. Entón, como vos dicía antes, pronúnciase, faise con ese N velar, ninguna, algunha. Sí? Ben, probade tamén, e sobre todo ida facendo oído. Se vos sae, xenial. Que non sae? Pois non pasa nada, seguimos practicando e xa veremos dentro dunhas semaniñas, vale? Outras letras que podedes atopar escritas que non forman parte do alfabeto galego, pero que sí que incorporamos para escribir algúns estranxeirismos son o iota, o K, o W e o Y, que aparecen nesas palabras que vedes aí. Jockey, karaoke, vatio e whisky. Estas palabras son estranxeirismos que se incorporaron desta maneira con esta escrita ao dicionario e, aínda que non temos estas letras de maneira habitual, sí que as incorporamos para estes casos. Por outro lado, hai algunhas palabras que igual estades familiarizados a velas con K, que se escriben con que, por exemplo, kilómetro, kilogramo, etc. Esas palabras desenvolvidas, escribímolas con que, vale? Ben, entón, despois do saúdo, cando xa nos presentamos, agora xa falamos do hola, xa falamos das letras, entón despois do saúdo corresponde sempre que digamos como nos chamamos. Cal é o teu nome? Como te chamas? Isto seguro que xa mo dixeches o outro día, pero creo que non falamos polo miúdo das características especiais que teñen os nosos nomes. É verdade que algúns e algunhas de nós pois levamos nome de alguén da familia, ou de algún santo, de algunha santa, ou incluso pode que teñades algunha historia curiosa co vosso nome. Por que vos digo isto? Porque en Galicia é moi habitual que as persoas levemos o nome de alguén da familia para renderlle homenaxe. Por exemplo, do avó, da avoa, da nai, do pai, ou tamén é moi habitual levar o nome do padriño ou da madriña, que é esa figura de referencia coa que sempre temos unha relación especial por ese vínculo que te une, pois, desde que te nomean madriño ou padriño é por esa relación especial, non? Entón, esta persoa habitualmente dache o nome. No meu caso, a miña madriña deu o nome, a miña madriña chamábase Concha Concepción, xa sabedes que Concha é o hipocorístico, o nome de Pía de Concepción, eu levo o seu nome, igual. Seguramente, algunha de vos lle pasa o mesmo, gustaríame saber como chegastes a ter o voso nome, como se vos contaron a historia, ou se igual nacestes nun día especial, entón a vosa familia decidiu poñervos o nome do santo ou da santa que se celebraba ese día. En Galicia tamén era moi habitual, máis tradicionalmente, poñer o nome dun santo ou dunha santa. Por exemplo, hai nomes que agora mesmo quizáis son menos habituais, como Ixinio, Filomena ou Minio, que son nomes de santos, de santas, e que non houve momentos nos que, quizáis eran os nomes de moda. Agora mesmo, os nomes de moda veñen por outras vías, pois polos medios de comunicación, polas bandas de música, por personaxes literarios, etc. Entón, a verdade é que o tipo de nome que se lle pon aos nenos e as nenas cambia, pero estes están por aí, e ainda seguen aparecendo, igual vostedes tamén un nome curioso. Gustaríame moi que me contásedes, porque é verdade que ás veces os nomes construennos.
case sen que nos deamos conta. Entón, contádeme para que ao final da clase eu vexa as vosas historias cos vosos nomes. Se tedes curiosidade por saber, por coñecer se o voso nome é galego ou queredes igual ter referencias de nomes galegos para poñerlles aos vosos fillos, fillas ou queredes darlles ideas ás persoas da vosa familia para poñer nomes galegos, deixo-vos aquí unha lista. Fixadevos, aquí tedes 9 páxinas nas que podedes atopar, imoslle dar un pouquiño de... Ai, perdón, que en vez de darlle, quítolle. Un pouquiño de tamaño para que poidamos velo ben. Mirade, tedes aquí, por exemplo, Aldara, que é un antigo nome galego de orixe xermánica, que significa guerreiro sabio, e ten unha variante que é Ilduara. Ou, por exemplo, nesta parte da dereita tedes Celtia, que é un derivado do nome común celta, é o nome poético que Eduardo Pondal lle aplica a Galicia, na súa firme crenza de que o noso país é, entre as da Península Ibérica, a terra dos celtas por existencia, non, por excelencia. Vale, e tedes aquí Grial, Guadalupe, bueno, e se lle dades un poquinho máis adiante, ides a topar, bueno, máis nomes, vedes todos ordenados por orde alfabética, e xa na parte máis de cara ao final, tedes nomes de neno. Pois, por exemplo, Nereu, Néstor, Nuno, Ivo. Por exemplo, Ivo di que é a adaptación latina dun nome de orixe céltica formada por Ivo, madeira de teixo, que é unha árbore sacra, ou ben de orixe xermánica, que é Iwa, co mesmo significado. Entón, se queredes ideas, aquí tedes unha chea de ideas. Non as desbotedes, botadelle unha olladiña á páxina para ver se hai algunha que vos convence. E de todos os xeitos, se xa tedes claro que nomes queredes poñer ou igual se queredes saber cales son os nomes máis habituais en Galicia, tamén teño unha ferramenta para vos para que poidades investigar esta cuestión. Mirade, botadelle unha ollada. Esta páxina web do Instituto Galego de Estatística ofrécenos a distribución municipal de todos os nomes. Entón, podedes ir buscando o voso concello, por exemplo, a ver se eu atopo, aquí non o vexo, Tomiño, ímonos ir a Tomiño. Se lle damos a consultar, a ver que nos pon. En Tomiño vemos que o nome máis habitual de home é Manuel, e o nome máis habitual de muller é María del Carmen. E temos unha chea de nomes por aquí. Se ides ata a parte final, veredes que só se amosan os 25 primeiros nomes cunha frecuencia superior a 5 habitantes, para garantir tamén a privacidade das persoas que teñen un nome menos habitual, vale? Entón, aquí tedes os nomes de Tomiño, vedes Manuel, despois vedes por aquí Pablo, que igual é agora un nome máis habitual, Caianos, Óscar, Roberto, e podedes ir vendo os nomes de todos os concellos. Por exemplo, a Fonsagrada. Fixadevos, ademais, que de paso que vos vai dicindo, o concello vai volo sinalando aí con encarnado para que non nos despistemos e os situemos no mapa. Entón, na Fonsagrada vemos que o nome máis habitual de home é Manuel e o nome máis habitual para muller é Carmen. E temos aquí María, Inés, Concepción, tamén está o meu nome por aí, María Isabel, Alba, Vanessa, Rosario, no caso de home Emilio, Benjamín, e podemos ver todos os concellos. Neste caso temos Piñor, Manuel e María, investigando por aquí por Ourense, a ver, Xunqueira de Espadanedo. Pois temos aquí José e María, o máis habitual. E se nos imos a Vilar de Barrio, que nos di Vilar de Barrio? Manuel e María. E se nos imos a Silleda, pois tamén temos que Manuel e María del Carmen. E se nos imos a As Pontes, vemos Manuel e María. Como vedes, hai algúns nomes, hai un patrón que se repite nos nomes, porque é verdade que hai, pois por herdanza, por gusto, vale, por moda, hai algúns nomes que se repiten de maneira máis habitual.
se imos a cidades ou a núcleos de poboación máis grandes, vemos que hai nomes que son máis actuais, que son máis modernos, por decirlo de alguna maneira, que tamén entran na lista. Pero, polo de agora, os que están aí no top son nomes como Manuel, María, Carmen, José, Josefa, etc. Vale, entón, botadelle unha ollada, porque creo que pode resultar moi interesante para vos ver se o voso nome é un dos máis habituais ou se nos concellos de onde a vosa familia se repiten aínda os mesmos nomes ou se aí mesmo tedes un dos que están nesta lista de 25. Contádemo tamén no final, vale? Ben, entón, aparte dos nomes máis habituais, bueno, tamén temos igual curiosidade polos apelidos. Os apelidos tamén dan para varias conversas. Por que? Porque en Galicia é verdade que os apelidos, aínda que levan moito tempo incorporados ao noso sistema para nomearnos, foron habituais a partir do século IX. Que pasou no século IX? Pois pasou que se produciu un aumento moi notable da poboación. Entón, necesitábase que, de alguna maneira, puidésemos distinguir as persoas que tiñan o mesmo nome. Pois se había dous Xosés ou dous Pepes ou dúas Marías, que houvese un segundo nome que distinguise esas dúas persoas. Entón, como se nomes, como se formaron estes apelidos? Pois formáronse a partir do nome de persoa, por exemplo, Diéguez era o fillo ou a filla de Diego, ou Lourenzo. Nomes de lugar, por exemplo, tamén deron lugar a apelidos, Outeiro ou Veiga, que son dúas referencias xeográficas. Outeiro, por exemplo, é un monte que ten unha certa altura, vale? Nomes de oficios, por exemplo, ferreiro, que era a persoa que traballaba o ferro, que é un oficio tradicional que, bueno, hoxe segue existindo dunha maneira máis actualizada. Xa falaremos dos oficios un pouquiño máis adiante tamén. E tamén deron lugar a apelidos, nomes a partir de características físicas. Por exemplo, roxo, que son as persoas que teñen o pelo tirando a encarnado, así clariño. Vale? Entón, igual, os vosos apelidos ven de algunha destas raíces. Quizáis tedes recollido algún dato sobre o voso apelido. Vou vos levar a unha páxina, a unha ferramenta, onde podedes consultar isto, como vos dixen, todos estas ferramentas, estas páxinas das que vos falo na lección, tedelas recollidas no manual que tedes subido á aula virtual, vale? Botadelle unha ollada ali, descargadeo, collede notas para ter tamén os vosos apuntamentos da vosa man. Entón, aquí podedes no buscador meter o voso apelido, por exemplo, a ver, imos buscar Buxán, a ver que pasa, se aparece Buxán, non lo atopa, pois mira, Buxán, sabemos que ven do topónimo Buxán, que vos fala aquí. De todos os xeitos, podedes ir vendo aquí na parte inferior, vendo o latín gaudere, que significa estar contento, alegrarse, da forma gaudioso, adxetivo latino vulgar que se usou na toponimia xunto con monte. Galiña, tamén vedes aquí. Que máis? Pois se avanzamos cara á páxina temos Pérez, Pombo, que ven do latín palumbus, macho da pomba, nome que xa no latín se usaba en diminutivo con palumbus como termo afectuoso. Entón, como vedes, podedes ir facendo un percorrido por aquí, igual, bueno, pois non te dé a sorte de que o voso apelido estea recollido porque non ten ningún elemento aínda sinalado ou do que se fixese a investigación, pero igual te dé a sorte de que xa tedes recollido algún dato interesante. Entón, botadelle unha ollada e se tedes algo recollido, contádemo despois, vale? De todos os xeitos, é verdade que a partir do século XIV, perdoade, vale, que pensei eu que saltara unha das cousiñas que vos quería contar. A partir do século XIV, os apelidos, bueno, tiveron unha forma máis castelanizada. Entón, atopámonos con fórmulas como Otero,
que era a forma deturpada que refire ou que recolle inicialmente Otero ou Carbajo, que recolle Carballo. É verdade que na Lei 40/1999 do 5 de novembro sobre nome e apelido e orde destes, abriuse a posibilidade de que aquelas persoas que querían recuperar a forma orixinal do seu apelido, o Outeiro e o Carballo, puidesen facer unha solicitude e poder recuperar esa forma. Vale, esta é unha posibilidade que se abriu a partir do ano 99 con esta lei da que vos falo nesta imaxe. Cantos apelidos hai recollidos na actualidade? Bueno, pois unha chea deles. En Galicia recóllense 9.279 apelidos distribuídos polos 314 concellos. Cales son estes apelidos? Onde podemos consultalos? Podemos facelos? Sí, podemos facelo. E podemos facelo nesta cartografía dos apelidos galegos. Imos ver que é o que pasa nesta páxina. Bueno, pois nesta páxina web vedes aí un buscador no que o Instituto da Lingua Galega, que é un centro de investigación da Universidade de Santiago de Compostela, en colaboración co Instituto Nacional de Estatística, recolleron todos os nomes que aparecen distribuídos polo territorio galego e, ademais, dignos cantos hai en cada concello. Entón, se lle botamos unha ollada, pois podemos ver. Pois Dieguez, imos mirar cantos Dieguez hai en Galicia, que teño eu curiosidade. Entón, buscámolo, metémolo no buscador e vemos, bueno, que Dieguez é un apelido que se dá sobre todo no centro e na parte oriental de Galicia. E se imos aquí á parte da esquerda, podemos ver cantas concorrencias hai. Hai 7.392 persoas que se chaman Dieguez, ocupa a posición 86, aparece en 127 concellos, e o que podemos facer é ordenalo alfabéticamente, por exemplo, para localizar mellor o concello no que aparece. Podemos ordenalos por provincia e tamén podemos ordenalos por número de apelidos, por menos e por máis. Entón, o concello no que máis Dieguez hai é o de Ourense, que ten 696 persoas. Temos ese e temos, por exemplo, podemos buscar García. García é un apelido moi habitual en Galicia. Entón, no caso de García, bueno, vedes que aparece en case todos os concellos de Galicia, menos aquí, a ver, cal é este concello, que non me aparece marcado, en Chandrexa de Queixa. En Chandrexa de Queixa non temos ningún García, no resto sí. Entón xa vedes que onde hai maior densidade de poboación con persoas deste concello, deste apelido, aparece marcado cunha color máis escura. Vale, contadme tamén, se lle botades unha ollada a esta ferramenta, se o voso apelido está moi espallado por Galicia, se está moi centrado nun lugar determinado, igual vos pasa, resulta que todos os días que hai de alrededor de, bueno, todas as persoas que viven por cerca de onde é a vosa familia, pois sodes case todos da familia, que isto é algo que, bueno, pois pode ser moi habitual. Entón, tedes esta ferramenta, botadelle, investigade, facede labor de investigación aí a ver onde son os vosos apelidos máis habituais. Isto remítenos, evidentemente, á familia. A familia é o elemento de referencia para moita xente porque, bueno, é un, como diría o dicionario, ese conxunto de persoas unidas por lazos directos de parentesco, especialmente constituído polo pai, a nai, os fillos e as fillas, que nos crían, onde nos criamos e que nos axudan a conformarnos como persoas. A familia en Galicia é verdade que ten un concepto que quizáis é máis amplo, porque sempre consideramos familia non só as persoas do noso núcleo máis próximo, senón tamén aquelas outras persoas que medran de arredor de nós, eses primos segundos, terceiros, cuartos, que non son familia directa, pero sí que como medran cerca de nós, porque é verdade que a familia de maneira habitual pois está próxima, moi agora menos, pero tradicionalmente era habitual que casases con alguén que se criou cerca de ti. Entón, iso facilitaba
que todo o núcleo familiar estivese na aldea do lado, na parroquia do lado, na vila do lado, etc. É verdade que agora tamén coa migración interior que se produce por Galicia e tamén por España, pois, bueno, a da familia está un pouco máis lonxe. Igual está máis a golpe de teléfono ou de videochamada ca a golpe de visita. Pero, bueno, están por aí cerca. Entón, quen forma parte da familia? Bueno, eu deixo-vos aquí os nomes máis habituais, que son o bisavó, a bisaboa, que son os que ocupan ese lugar referencial. Temos o avó e a avoa, que serían o 3 e o 4, o pai e a nai, o 5 e o 6, o papá e mamá, vale? Temos o 7, que sería, tío ou tío e tía, o 8, que sería o xenro, vale? O xenro é a parella do teu fillo ou da túa filla, vale? E tamén estaría a nora, que neste caso tedela no número 6, e sería a parella do teu fillo ou da túa filla. Temos irmán e irmá, que é esa persoiña que medra contigo, coa que compartes nai e pai ou pai, etc. E tedes os primos, primas, curmán, curmá, que son os fillos dos teus tíos. Os fillos dos teus tíos son os teus primos irmáns e despois están os fillos dos teus primos, que son os teus primos segundos, ou os fillos dos teus primos segundos, que son os teus primos terceiros. Bueno, xorden aquí esta multiplicidade de relacións familiares que son moi amplas. E despois están, por suposto, os fillos dos teus irmáns, que son os teus sobrinhos, que tamén, bueno, pues dan esa alegría familiar sempre os nenos nas familias. As familias, como ves, en Galicia están compostas por un núcleo moi amplo e de maneira tradicional tamén. Agora, evidentemente, o modelo é máis diverso. Este modelo tamén se produce, pero hai moita máis diversidade de familias. Entón, tradicionalmente, as familias eran amplas, acostumaban a compartir casas que tamén eran moi amplas. Entón, convivían na mesma casa, podían convivir bisavós, avós, fillos e netos, incluso, de 4 xeracións distintas, e isto, facilitaba que todas as persoas que formaban parte dese núcleo familiar contribuísen tamén á economía familiar, vale? Entón, isto agora cada vez é menos habitual, cada vez as persoas tenden a marchar dese núcleo familiar para formar o seu propio núcleo familiar, sempre cunha relación moi próxima, iso é así, coas familias, ata o punto de que, por exemplo, nós sempre volvemos ás fins de semana, comer, cear algún día, á casa dos pais, dos sogros, que é esa figura da que tamén vos falei antes. Entón, a familia sempre como elemento referencial da sociedade galega, un elemento un básico, que diríamos. Como é a miña familia? Cando falamos de familia, a miña familia é grande, xa vos falarei disto agora, sempre utilizamos este posesivo. Este miña é esa forma de feminino do posesivo. Deixo-vos aquí o posesivo, tamén o tedes nos apuntamentos da lección desta semana, botadelle unha ollada, vale? Temos as formas de masculino singular, as formas de feminino singular, masculino plural, feminino plural, e un posuidor e varios posuidores. Entón temos, primeira persoa, meus, singular e plural, masculino, primeira persoa tamén miña, miñas, masculino e feminino, e así segue toda a serie. Primeira persoa, meu, teu, seu, meus, teus, seus, e así de maneira sucesiva. Vale, botadelles unha olladiña, porque, evidentemente, cando vos me digades que quero que me contedes, se vos apetece, como é a vosa familia, ides ter que utilizar un posesivo. E, para utilizar o posesivo, podemos facer unha distinción. Son pronomes cando sustitúen o nome, este libro é meu ou ese coche é deles, e tamén son determinantes cando acompañan o sustantivo. Por exemplo, o meu lápis ou as túas veciñas. Bueno, isto xa o sabedes, porque a estrutura sintáctica é igual que a do castelán, vale? Entón, o que sí que debedes saber é que, por defecto, sempre levan diante un artigo. Por exemplo, o meu lápis, as túas veciñas. Entón,
Cal é o artigo? O artigo en galego ten as seguintes formas: o, a, os, as nenas do pelo loiro, ou os rapaces que viven arriba, e o indeterminado, un, unha, uns, unhas, uns cadernos que me gustan. Este que vedes aí ten ese N velar do que vos falaba antes, unha, unhas. Vale? Entón, como vedes, é un son que aparece moi habitualmente na lingua porque, bueno, é unha palabra que utilizamos moi a miúdo. Que ocorre, entón, con este artigo? Bueno, que hai casos, con este artigo, sí, que hai casos nos que non é obrigatorio. Por exemplo, cos nomes de parentesco de primeira orde, nai, pai, irmán, irmá, non é obrigatorio levalo. Por exemplo, podemos dicir miña nai e meu pai viñeron onte, e tamén podemos dicir o meu pai e a miña nai viñeron onte. E, ademais, por exemplo, nas exclamacións, tampouco temos que poñelo, vale? Entón dicimos, meu Deus, aí non hai artigo. Sí? Ben, entón, contádeme como é a vosa familia. Contádeme cantas persoas a compoñen, cantos primos tedes. Contádeme estes datos para compartir un pouco e para tamén ir practicando utilizar este vocabulario que aprendemos agora. Vale, eu vos contar como é a miña familia, para que empecemos en igualdade de condicións e que vos tamén vos animedes a facelo. Pois mirade, a miña familia é moi grande. A miña nai ten 7 irmáns, por exemplo, e claro, entón iso significa que teño unha chea de tíos e tías, e en algún momento chegamos a ser na casa 23 nenos e nenas, os meus curmáns e curmás, que nos xuntábamos e, bueno, liábamolas moi grandes, porque éramos moitos de idades moi similares, entón, pois, facíamos moitas trasnadas, divertíamonos moito e tamén nos pelexábamos moito. É verdade que as persoas adultas que estaban de arredor ás veces custaballes un pouco manter a orde. Ademais, como a miña avoa a persoa que estivo, da que puidemos disfrutar máis tempo, pois era que, bueno, motivaba e xuntaba todo ese grupo de persoas tan grandes que éramos, pois xuntámonos a todos na súa casa. Ás veces éramos tantos que tiñamos que comer en dúas quendas. Primeiro os nenos comíamos para sacarnos de diante que puidésemos ir xogar, e despois os adultos comían pola súa conta para estar un pouco máis tranquilos. Entón, é verdade que isto, bueno, pois deu lugar a, imaginade, a unha chea de anécdotas. Seguro que vos tamén tedes unha chea de anécdotas de persoas referenciais na vosa familia que sempre están aí, non sempre ten que ser a avoa ou os avós, igual é un tío, unha tía que sempre organiza as comidas, ou igual sodes vos, esas persoas que consiguen xuntar a toda a familia para facer esas comidas que tamén nos dan grandes momentos. Contádeme como é a vosa familia, se vos apetece. Quen é esa persoa importante dentro da vosa familia? Igual un primo ou unha irmá, uns tíos, os padriños, igual son moi importantes para vos. Compartide iso. Contádeme tamén se tedes padriños, que igual algúns de vos pois xa non coñecedes esa figura. Compartídenolo, vale? Leo vos despois. Ben, quería deixarvos para rematar con outra proposta de lectura. Neste caso, vou vos deixar de referencia a Manolo Rivas e o seu libro de relatos Un millón de vacas. Eu teño esta edición que é de peto, entón é máis pequechiña, ten unha portada diferente que a que vedes aí. Manolo Rivas é un escritor que é moi prolífico, tamén na actualidade, que neste caso fixo un libro de relatos moi apegados, creo, desde a miña perspectiva, a realidade galega. Defínenos bastante ben. Neste caso, vou vos falar dun membro da familia, vou vos falar do meu curmán, o robot xigante, que é un dos relatos que compón o libro de Manolo Rivas, e vou vos ler un pedaciño para abrir boca, pero para que despois vos collades o libro e o leades, se vos parece interesante,
o tipo de texto. Vale? Imos aló. Subíame ás súas costas e collía cereixas. Ás veces preguntábame se don Bodán non sería un robot mercado pola tía Gala nalgún chambo, de rebaixas. Un robot deses vellos que o tempo vai facendo humanos, como fai ás árbores, os animais da casa, a radio con caixas de madeira de fala ronca no faiado ou a alacena onde se pousan as mazás. Pero don Bodán, segundo o segredo compartido pola familia e polo resto do mundo, era un fillo que a tía tivo de solteira. Aínda así, cando me tiña sobre os ombros, aló no alto, case bicando os froitos vermellos do verán, eu tiraballe das orellas, coa esperanza de que amosase un feixiño de cables de diferentes colores, como esas que teñen os foguetes eléctricos destripados. Nese intre, a don Bodán fervíanlle as orellas e ese era, para min, o sinal de que os circuitos ocultos estaban a pique de reventar. E certamente, estalaban. Deixábame caer no chan de súpeto como un saco molesto. Queixábase como un can doente e botaba man das orellas. Nada máis. E que vos deixo? O relato. Botadelle, investigade, a ver se vos parece interesante. Manolo Rivas, 1 millón de vacas. Seguimos agora nun minutiño no coloquio. Chao, ata agora. Mi nombre es Santiago Torrado González, yo vengo de la Argentina y nací en Catoira, aunque cuando era muy pequeña me mudé a vivir a Ourense. Actualmente estoy estudiando un máster, un MBA en Gestión Empresarial del Deporte. Me decanté por estudiar este máster porque estaba posicionado dentro de los 20 mejores másteres del mundo en Gestión Empresarial del Deporte. Cuando aparecieron las becas, que las descubrí por LinkedIn, me llegó una publicación, entonces las solicitamos. Entonces, bueno, así fue como planeamos volver en el año 2020. La beca BEME me ha brindado la oportunidad de volver a mis orígenes y aparte de no hacerlo sola, sino que de hacerlo con una solvencia económica y una cobertura social por el primer año que viva en Galicia. Si tuviera que darle algún consejo a las personas que quieren pedir la beca BEME, les diría que adelante, que no lo duden, que tomen la decisión de salir de su zona de confort y de investigar nuevos horizontes, que seguro les va a ir bien.